¿Qué tal, mister? Pepe Torrente para la cadena COPE. Un poco cómo está la plantilla de cara a este último partido, si algún futbolista puede recuperarse, puede entrar con respecto a la última jornada, si alguno se cae, ¿cómo está un poco la enfermería? Bueno, buenos días a todos. La enfermería está, seguimos con las bajas de Barcia, de José, de Chimo y de Mella. Pues Hugo y Zaka, pues estuvieron a medias durante la semana. A ver hoy y mañana cómo están para llegar al domingo y el resto, salvo alguna complicación, pues estará disponible. Una semana de despedidas, Jaime, Pablo Martínez. Ya sé que no sueles desvelar los 11 iniciales, pero no sé si en este caso van a tener la oportunidad de jugar de inicio para poder despedirse y si más allá de ellos dos, si te va a condicionar el que sea el último partido y que a lo mejor hay otra gente que puede despedirse de cara a lo que puede ser el 11 y también un poco los cambios, teniendo en cuenta sobre todo que el Depor no se juega nada. Bueno, o primeiro é pensar no partido. Creo que é un partido importante para todos, pensar no partido. É certo que hai algúns xogadores que foron moi importantes aquí nestes últimos anos que o seu último partido en Riazor, bueno, evidentemente a todo o mundo lle gusta despedirse xogando, pero o máis importante primeiro é o partido, ven un rival que todos sabemos que se xoga o ascenso e nós temos que competir, temos que sobre todo por nós, non? Polo traballo que facemos, pola nosa xente, polo escudo, polo equipo, e tamén pola competición. Temos que competir e que ser sacar o mellor equipo posible para ser capaces de gañar o partido, porque creo que o simple feito de xogar en Riazor e de xogar ca nosa xente, pois evidentemente é algo xa especial para todos e creo que todos queremos e todos desexamos despedir a tempada cunha victoria, non? La última de esta primera ronda, ¿cómo se lleva estar en el foco? Aunque no, en teoría tú ya has hecho tus deberes, pero los del Elche mirando a ver cómo se lo va a tomar el Depor, los del Oviedo, los del Mirandés, viendo a ver si, mira, va a jugar Jeremayo, se queda Jeremayo, tal. ¿Cómo se lleva un poco eso? Y no sé si es una responsabilidad extra de cara al partido. Bueno, creo que isto é normal nas últimas xornadas todos os anos, non? Ahora, pois, evidentemente, nos toca a nós que que os rivais que xogan co noso rival do domingo pois estarán pendientes, como digo, nós xa non só polos rivales, non só pola competición, sino por nós mesmos e pola nosa xente, non? Polo noso club, é dicir, polo que temos que pelexar, e despois porque evidentemente, pois se estuéramos no outro lado, pois evidentemente todos creemos e queremos pois que a competición pois evidentemente transcurra pois con todos os equipos competindo ao máximo. Sabemos que hai equipos que se xogan máis, outros que se xogan menos nestas últimas xornadas, pero para nós, repito, xogar en Riazor, xogar ca nosa xente nesta última xornada e pois destas últimos 3 partidos que non fomos capaces de sumar un punto, creo que é moi importante para nós despedirnos con a boa sensación e sobre todo pois gañando estos 3 puntos na casa, sobre todo, repito, pola nosa xente, por nós mesmos e polo noso club, non? Hola, Óscar, Luis de la Cruz, Diario AS. En ese sentido que nombras, el equipo ha logrado una meritoria salvación con bastantes jornadas de adelanto, digamos, al final de temporada, pero lleva lo que dices tú, 3 derrotas seguidas. ¿Hasta qué punto te preocupa que pueda ser una imagen casi mala de despedir el año pues con unha cuarta derrota? Sí, o adestrador sempre lle preocupa que a imaxe do equipo sea mala en calquer partido. É certo que viñamos ca terceira derrota consecutiva en Zaragoza, pero se me apuras estuve máis amolado incluso o día do Sporting, non? Porque a imaxe foi peor, porque o equipo xogou peor, porque dimos máis facilidades. Quero dicir que máis alá da racha está que evidentemente todos cando saímos a xogar, eu o primeiro, pois quero sempre gañar, quero sempre ser un equipo competitivo, recoñecible, e a nadie lle gusta perder e sobre todo quedar unha imaxe de non haber competido, non? Como pasou o día do Sporting, onde tan pronto nos fomos do partido, digamos, no inicio. Creo que
que a imaxe do equipo en 30 xornadas que vou facer eu este próximo domingo está creo que foi boa en xeral, a imaxe que digamos o análisis xeral que eu fago para mí mesmo cando acabe a tempada, pois seguramente sea positivo en 26 xornadas, pero sí que é certo que estas tres que levamos, pois cas derrotas, con esa sensación de bueno, pois de non ser nós mesmos a hora de competir, pois creo que sempre che queda, pero máis alá deso, o cómputo global eu creo que é o que nos vai quedar, non? Y un poco más distendida, te han llamado mucho de Oviedo, de Miranda, ¿has recibido alguna llamada de algún amigo para decir un empujoncito más o algo? Cero. Ninguna. No, ninguna chamada, ni nada, porque evidentemente creo que todos nos poñemos na pel dos rivais, non? Tanto eu me poño na pel dos equipos que se están xogando co Elche ese ascenso directo, como creo que os rivais tamén se poñen na pel de nós, do Deportivo, que saben que vamos a querer gañar, que vamos a querer acabar a tempada cunha victoria, cunhas sensacións boas. Evidentemente creo que non foi falla de ninguna chamada nin nada, porque creo que nós somos os máximos interesados en gañar o partido, en despedirnos ben ca nosa xente, que creo que sería algo bo para o traballo que fixo a plantilla durante todo o ano, non? Enciende el micro. Ahora. Bueno, Carlos Miranda, de La Opinión. Antes hablabas un poco de estas 30 jornadas que has tenido, que vas a tener, bueno, falta la última, y un poco de la imagen de esos 26. ¿Qué pozo te gustaría que le quedara a la gente de tu equipo de lo que has conseguido esto? ¿O qué crees que le queda también? Bueno, creo que as valoracións, como decías, son ao final sempre, non? Pero falta un partido que como decía Luís, é importante, non? A sensación que che queda depois do último partido, por eso é tan importante para nós este partido, non? Pero eu cheguei hai, bueno, xa 7 meses, non? Mais ou menos, cheguei principio para un partido como unha persona do club que iba pois tratar de axudar nesa situación que tiñamos nese momento. Creo que son xa van facer 30 partidos e creo que todo este traxecto para min, bueno, creo que foi moi positivo polas sensacións que eu fun recollendo bueno, pois ao longo de todos estes meses. Creo que, bueno, pues que o que quede da tempada é que o equipo necesitaba estabilizarse nunha categoría na que quere sempre, como club, todos temos claro nos que estamos no Deportivo, que o Depor ten que estar nesta categoría con opcións de ascender sempre, pero necesitábamos, creo que o club esta tempada para estabilizar ese proxecto que, como dixen hai uns meses, non vai parar aquí. Bueno, pois hai ese obxectivo, evidentemente, que ten que ter sempre o club de volver a primeira división. Era moi importante esta primeira tempada, non? Outro día lía que dos equipos que ascendían, creo que un 60% volvían a descender a tempada siguiente, non? Bueno, pois creo que non sei onde lín, pero creo que, bueno, que era importante estabilizar o proxecto, sobre todo cando, bueno, nese inicio pois había algunha dúda en canto a puntos, non en canto o como estaba o equipo, sino en canto a puntos, e daquela, bueno, pois creo que a sensación que me gustaría que quedase da tempada é que esta estabilización, digamos, seguir reforzando as bases sólidas para ir hacia adiante, non? A ver, otra más. Bueno, hemos visto esta semana, ha sido, bueno, bastante sentimiento con todo el tema de Pablo, de Jaime, bueno, estaba todo el vestuario aquí. Tu situación está un poco indefinida todavía, no sé si a ti te gustaría que se hubiera definido ya para tener como ellos esa posibilidad de despedirte o no. Bueno, xa sabedes que a min non creo e non me gusta, digamos, acaparar, porque o adestador sempre ten que estar nese segundo plano. Os xogadores neste caso sempre son importantes, non me gusta a min, bueno, pois ter esa non me gustan esas situacións, non?
pero eu creo que nos temos que quedar desta semana, si é certo que co poso que deixan futbolistas importantes, non máis alá dos partidos, máis alá dos minutos, e creo que para todos é bon pois que bueno, pois que se recoñeza bueno, pois esa profesionalidade dos futbolistas que bueno, pois que neste caso pois van deixar o club, non? Pero na miña situación eu creo que non é importante, eu son, xa digo, son menos importante nese caso para o que poida pasar, non me planteo ninguna desas situacións porque creo que a partir de que pase o domingo será cando se empece a dilucidar. Bueno, pero un entrenador muy bueno, Adrián Cantos de la Ser, siempre es importante. Siempre se habla del míster. Cuando van las cosas mal, la culpa es del míster. Cuando van bien, al revés. No sé. Eu sempre digo que os adestradores somos menos importantes do que nos pensamos e máis do que pensa a xente. Pero permitiéndote pensar un poco en ti mismo y en Óscar Gil Sanz, entrenador, y en esta oportunidad que tienes esta temporada. No sé si el partido de este domingo, así a priori, por lo que pueda ser, lo vas a intentar disfrutar al máximo, por lo que pueda pasar en el futuro. A ver, creo que tamén desde o primeiro día, cada vez que me preguntaches algunha vez, eu sempre intento disfrutar ao máximo estas cousas porque creo que, bueno, pues que é a maneira un pouco de que nos vayan quedando, non, as imaxes que vamos tendo na nosa retina, que nos vai quedando na nosa retina. Eu intento sempre disfrutar ao máximo, bueno, o mismo que disfrutei dos partidos fora da casa, porque con escenarios importantes, e onde o equipo daba moi bo nivel, e o equipo, pois, incluso pois cando gañas, pero sempre de Riazor sempre disfruto as previas, creo que é algo que bueno, para todos os que vivimos dende a grada cando nos toca estar abaixo, e a min, bueno, pois teño esa fortuna que de poder estar disfrutando deses partidos como máximo responsable do equipo, máximo responsable do plantel, pois bueno, pois nese caso, bueno, disfrutar seguro, non? Pero bueno, espero disfrutar máis. ¿Y tú ya tienes la sensación de saber qué es lo que va a ocurrir No. en este caso? ¿Lo dices de verdad o sí? No, o sea, no, digo de verdad, sí, non teño, repito, hasta a semana que ven non vamos a falar nada, non? Es lo que se te ha dicho desde el club, que la semana que viene se trata. Sí, hasta a semana que ven non falamos nada. ¿Algo más? Sí. ¿Dos más? Bueno, tres. Sí. Ya que se abrió el melón, vamos a aprovechar el melón. Y os habéis marcado un plazo, me refiero. Tú dices, hasta la semana que viene no se va a empezar a hablar. Y os habéis marcado el plazo de la semana que viene queda resuelto para un lado o para otro. No, a ver, eu non me planteo ningún plazo de nada, é dicir, simplemente eu estou centrado no equipo hasta o domingo e a partir de aí pois falaremos co club, veremos o que pode pasar, pero non teño por que marcar un plazo nin para ben nin para mal. Última ya más de sensaciones y directa, porque ¿crees que es tu último partido en Riazor o no? Non teño nin idea. Eu outra frase que sempre teño moitas veces é que un ten que traballar no club como se fora a estar toda a vida, aínda sabendo que mañán pode estar fora, non? É así, hai que tomar decisións pensando en que vas a estar moitos anos, sabendo que a figura do adestrador pois hoxe está e mañán pois non mellor non está, non? Pero non teño a sensación nin para ben nin para mal. Óscar, se suele decir que dos no pelean si uno no quiere. En este caso, en esto que estamos hablando de la renovación, hace mucho tiempo que tú ya dijiste que estabas encantado y dispuesto a seguir. ¿Has recibido algún, digamos, input de vuelta? ¿Alguna sensación o manifestación de...? A ver, nós falamos diariamente, semanalmente, bueno, pues de temas do club, do tema actual desta tempada, situacións da tempada seguinte, pero repito, sin abordar ninguna situación en canto a figura do adestrador, sin máis ni menos. Venga, la última ahí. Hola, Óscar, bos días, Alberto Gómez Barros, Onda Cero Radio. Quería preguntarche solamente unha cousa, porque Antón te foi a despedida de Pablo Martínez, falaba que tivera esa conversa con Soriano, e logo cheguei á radio e puxime a ver a rolda de prensa previo ao partido de Xixón, posterior a Albacete,
Como foi a secuencia desas conversas con Martínez? Porque ti dicías nesa roda de prensa que falaras antes e despois do partido con Martínez. Como foi esa secuencia para aclarar a situación na que quedou Martínez para non volver a xogar? A ver, eu tomo unha decisión deportiva o día do Albacete aquí na casa, se non recordo mal. E ya comunico a él a nivel deportivo. Antes do partido falo con él para, bueno, pues unha decisión puramente deportiva, que sei que ten unha renovación por partidos, pero que non quero saber o número de partidos nin nada, pero que é unha situación puramente deportiva. El nese momento, pois lóxicamente, que é lóxico que poida pensar pois que pode haber calquer suspicacia nese aspecto, e daquela, pois, bueno, pois nesa semana, pois, unha vez que el está con esa mosca detrás da orella de que podía ser ou non, pois, bueno, pois o club fala con el despois da situación para transmitirlle a decisión que tomou o club, non? Pero que está totalmente desligada a decisión que eu tomo, que a decisión que posteriormente lle comunica ao club para que, bueno, pois que el non este con esa preocupación. E, bueno, calquera que me coñece, que coñece a miña maneira de ser, sabe que se fora o contrario, se houbera unha decisión anterior, eu ya transmitiría a él a decisión do club se fora así, pero non, a decisión foi puramente deportiva por unha situación pois que crea que era o momento tamén de que xogase outro compañeiro e de que, bueno, pois nese momento depois dunha derrota pois intentar cambiar un pouco algunha cousa, pero non tiña nada que ver que a situación contractual é así. E así yo fixen saber ao xogador, pero, bueno, evidentemente é normal que o xogador teña esa duda, e daquela, pois, chegada esa duda ao club, pois o club decide xa falar con el posteriormente a ese partido. Vale, porque el di que el queda liberado cando fala cara a cara con Soriano, e contigo que tal? Porque a min cóstame que fumaban pipa aqueles días. Comigo moi ben, moi ben. Eu creo que a relación co xogador, unha cousa é a relación aos xogadores, evidentemente, como decíamos ayer, porque o xogador sempre quere xogar, evidentemente, non? O xogador sempre quere, bueno, pois, cando non xoga, pois, evidentemente, pois, o que toma a decisión é o adestrador, pero a relación tanto con Pablo como con os demais xogadores creo que é moi boa, e que el non ten ningún problema. Si é certo que nese momento pois tiña dúda de que podía ser a decisión, e o club ya claro sin máis problema. Óscar, que están preocupados, como te decía antes, en Oviedo y en Miranda, y me preguntan cómo está Jeremai, si va a poder jugar, no va a poder jugar una vez que se ha quedado. Vamos, hai bastante atención en ese punto. A ver, Jeremai dende o partido de Xixón pois leva, bueno, pois cunha pequena molestia que lle permite adestrar, pero a un ritmo un pouco menor, e de que estamos tratando de cuidalo para, bueno, pois para que poida bueno, pois axudar no que poida en canto a minutos. Nesta semana pois tamén falaremos con el, leva unha semana algo máis normal, veremos a ver se está para salir de inicio ou si para axudarnos como estes últimos dos partidos na segunda parte, pero eso dependerá un pouco das sensacións a nivel físico que poida ter. De todas maneiras, bueno, creo que nin en Oviedo nin en Miranda teña ninguna duda que si sea con os xogadores ou sea con outros, o equipo vai seguir cos xogadores que estén a mellor nivel. Si Jeremai sale estando mermado, pois sería peor para Mirandés, para Oviedo e para o Deportivo, lóxicamente, non? Daquela, ese tipo de decisións sempre van en función de que os xogadores que salgan de inicio sean os que nese momento, polos motivos que sean, incluso a nivel de lesión, incluso a nivel de sensacións físicas de todo, pois van a ser os que estén en mellor disposición para poder gañar o partido sin ninguna duda. Vale. Venga, gracias.